El Generalísimo inaugura en el segundo tramo de la escalinata que sube al Monte del Castro la Cruz de los Caídos. O alcalde de Vigo, Abel Caballero, membro do Partido Socialista Obrero Español, acaba de recurrir a sentenza pola que se condena o Concello a que proceda de forma inmediata a adoptar as medidas oportunas para a retirada do elemento arquitectónico denominado Cruz dos Caídos. Argumenta o alcalde socialista que o conxunto arquitectónico inaugurado polo Xeral Franco en 1961 ten perdida xa a súa sustancia por mor de algunhas alteracións formais e que non conserva xa ningún outro significado que non sexa o relixioso. Porén, e contra esta afirmación, as organizacións aquí convocadas queremos manifestar a nosa máis enérxica protesta pola inopinada e incoherente defensa que o alcalde socialista quere facer do símbolo máximo da dictadura na nosa cidade, ergueito e non por casualidade, frente ao Concello, non lugar de patente privilexio e pública ofensa e desafío. O alcalde socialista ten arguído na súa justificación do recurso que o monumento xa non representa un homenaxe ao fascismo, porque agora só é unha cruz cristiá. Tal pretexto reforza, sen dúbida, o negacionismo franquista e a pretensión de que os crimes contra a humanidade se consoliden nun modelo de impunidade perfecta. Os símbolos religiosos que lexitimaron a infamia do 36 se invocan agora para perpetuála. Nos pensamos que a connotación política dese monumento é ineludiblemente franquista e que o alcalde socialista incorre en autoengano cando trata de reconvertelo para comprecer de feito ou de intención aos cómplices da dictadura. A represión en Galicia sucedeu na retagarda, baixo a sobreactuación terrorista duns golpistas que trataban de afastar, a medio da crueldade extrema, o temor á derrota. A ofensa popular pola decisión do alcalde é a mellor medida do viva que está na lembranza a infamia do 36. A teimosa persistencia daquel crime é, sen dúbida, unha das razóns, senón a principal, que desbota a opción de un alcalde con deixes neofranquistas en Vigo. Consecuentemente, as organizacións cidadáns, partidos e sindicatos aquí reunidos condeamos de forma unánime e coa máxima contundencia a decisión do alcalde e convocamos a cidadanía de Vigo a participar nunha concentración de protesta o mércores 15 de outubro ás 20 horas diante da Cruz do Castro. Fora os símbolos franquistas de Vigo. Ora!